Bo día, Silvia. Pois sí, esta mañá, alrededor das rúas, entraron neste museo un grupo de ladróns. Considerábase que un gran grupo deles, debido a que levaron todas as estampas que aí se encontraban. Non lle debeu resultar nada moi fácil. Ademais, estáse buscando o vixiante que guardaba esa noite o museo. Unha das teorías que máis a baralla trata a ver como un posible cómplice do robo. Seguiremos esperando actos de investigación. Devolvemos a conexión. Por fin lo conseguimos.